O concurso infantil que abrirá a programación o sábado pola tarde no pabillón Santa Irene recupera este ano os premios en metálico. Por esta razón, será preciso inscribirse previamente a través do rexistro ou da sede electrónica, con data límite deste venres. Destacar que este ano ser os premios en metálico necesitas de facer unha serie de tramitacións. Entón, este ano, o que é a inscripción no concurso, ten que ser polo rexistro, pola sede electrónica, e terá plazo hasta as 12 horas do mediodía deste viernes. Unha vez terminado ese plazo, aínda que poderán desfilar, non entrarán no concurso e non poderán optar os premios. O domingo ás 5 da tarde terá lugar unha filloada e degustación de produtos típicos do Entroido na Praza de España. E o luns, festivo local, celebrarase un dos días grandes co gran desfile de carrozas dende a Casa da Cultura ata o Polideportivo. Cabe destacar que os premios en individual son 200 euros o primeiro, 100 euros o segundo, 50 euros o terceiro, en grupo serán 500, 300 e 200 respectivamente, e as comparsas 800, 500 e 300 euros para os clasificados. Se o tempo acompaña, que esperemos que sí, será un pasarrúas, un desfile que comezaremos na Casa de Cultura de aquí de Porto do Son, iremos cun pasarrúas polas diferentes rúas da localidade para terminar no Polideportivo Santa Irene, que será donde teña lugar o concurso en sí. As celebracións chegarán a súa fin o mércores co enterro do Felipe e a posterior chocolatada no náutico de Porto do Son.